Neste vídeo falaremos do antimonio, un elemento químico metaloide de número atómico 51, cunha abreviatura SB xa que os romanos o coñecían como estibium. Plimio, un antigo romano, dixo que se este elemento se chegaba a quentar demasiado, convertiríase en plomo. Pero en realidade, unhas das características do antimonio son que é un elemento máis brillante que a prata e máis fráxil que o vidrio. En Exipto, o sulfuro de antimonio moído era o principal ingrediente do col, utilizado principalmente para maquillaxe de ollos. Por outra parte, en Roma, era utilizado como material para fabricar as copas nas que se bebía o viño. Na actualidade, podemos atopar restos de obxetos antigos fabricados con este elemento, como por exemplo no Museo do Louvre, onde se conserva un xarrón de fai 5.000 anos. Hoxendía, os distintos usos do antimonio son en baterías, acumuladores, tipos de imprenta, recubrimento de cables e rodamentos. Pero tamén se debe ter moito cuidado, xa que é un elemento que en altas concentracións pode provocar irritacións na pel, ollos e pulmóns.